O pasado 16 de xaneiro, os fortes ventos rexistrados no Barbanza con refachos de ata 135 km/h provocaron numerosos desperfectos na comarca, entre eles o desprendemento de parte da cuberta do pabillón do Colexio Santa Baia en Boiro. Fai mañán 15 días que co tema do temporal voou parte do tellado e dun lateral. E, bueno, eso foi un xoves pola tarde. No momento que ocorreu eso, pois xa nos presentamos ali, eu, tenente alcalde e personal deste concello, para ver os danos que se habían ocasionado. O venres pola mañán xa estuvemos co arquitecto municipal e máis con unha empresa para valorar o material que iba a ser necesario. O luns xa tiñamos o presuposto encima da nosa mesa, por toda a valoración de que nos iba a custar, e o martes xa se contratou a obra. En total resultou afectada unha superficie de 100 metros cadrados, composta por pezas específicas de 16 metros, o que dificulta a súa sustitución. Aínda que o prazo de entrega do material de reposto rolda os 2 meses, as xestións realizadas dende o Departamento de Obras e Urbanismo permitiron localizar unha empresa que a suministrou nun prazo de 5 días, polo que xa comezaron os traballos. O tellado unhas medidas especiales, que teñen que facer a medida, e o que se fixo é agilizar o tema pola urxencia que ten ese tipo de obras. Pensade que ten unha medida especial e aparte tuvo que vir nun transporte especial, e en 15 días temos solucionado o problema. A instalación das novas pezas estáse a realizar con encoraxes de alta capacidade de tracción para minimizar o risco de desprendemento. Tras a reparación da cuberta das frontes da fachada, procederase á reposición dos elementos auxiliares. O Concello estima que o pabillón volverá a estar operativo antes de que remate a semana.